dar gracias a José Manuel Merelles por acompañarnos e tamén a Jorge Álvarez, que fai parte da produción desto que nos vai a presentar hoxe Turismo de Galiza, destes grandes eventos que temos a sorte de celebrar este verán na rúa e que fan parte, como dixo tamén José Vicente Soledad, dun verán, dun agosto, nos que este Concello, coa colaboración das distintas administracións, eu creo que presenta unha programación cultural, festiva, deportiva, digna, pola rúa e que fai tempo que non teñamos. Eu agradecer máis unha vez o compromiso da Dirección Xeral de Turismo da Xunta de Galiza con este Concello. Eu creo que este ano, xa o ano pasado, pero este ano sentamos as bases do que esperamos que sexa unha colaboración moi fructífera e que se expanda no tempo. A proposta que nos veñen facer hoxe, que vos presentarán agora tanto Jorge como José Merelles, abarca a todos os públicos, a todas as idades, e eu creo que fai un complemento fantástico á programación propia do Concello que xa presentamos a semana pasada. Bueno, eu o que, aparte que me toca a min, o son da estación, que clausurará ese verano tan completo que ten a rúa este ano, que creo que é moi complicado que un mismo evento, un mismo día, abranca tantos bloques como vai tocar este son da estación. Imos tocar música infantil familiar, música de baile tradicional, música actual, rock, indie, da escena galega. Ademais, o son da estación vai se dividir en dous bloques. O primeiro bloque este dedicado a música infantil, familiar e música tradicional, que ademais estamos tocando o eido dos artistas locais. Al final, Valdeorras é terra de músicos, a rúa eu creo que ten dous estandartes, por lo menos, ben destacados, que son Magín Blanco, Rués, artista polifacético desde os tempos de La Rosa ata os últimos tempos, con esas propostas que ten dirixidas a público familiar, que virá ca súa banda das apertas, presentando todas esas famosas cancións que ten de La Nena del Grilo, deses libros en torno a Nena del Grilo e o resto de temática infantil. A continuación, o outro estandarte Rués, que creo que é a Bertal, como escola de música tradicional é un referente en Galicia. A satisfacción poder estar na rúa presentando un ciclo de festivais. Trátase de chegar coas propostas da Axencia Turismo de Galicia, do Xacobeo e da Xunta de Galicia, pois a toda Galicia. Sabedes que nós estamos patrocinando grandes eventos como pode ser o Son do Camiño, o Gozo Festival, outros mesmo que se celebran en cidades como a Coruña ou en Ourense, pero tamén queremos estender as celebracións a todo o territorio da comunidade galega. Nese sentido, a Valdeorras tamén lle toca e somos afortunados por poder contribuir e por poder formar un compendio de 3 festivais baixo un nome que é Beira Rúa. Beira Rúa refírese a esa tradición da rúa de acoller festivais e de acoller acontecementos e de estar precisamente na beira do Sil, e tamén de Beira Rúa refírese tamén a rúa, a ese paseo e a ese xeito de estar na rúa celebrando, neste caso, o verán. Xa falou Jorge do último dos festivais que vai haber, que